Non deixar ninguén atrás nesta crise provocada pola pandemia é o lema que se está a difundir entre a sociedade. Unha das iniciativas máis estendidas é a que busca axudar os veciños maiores ou con patoloxías para que poidan quedar na casa, facéndolles máis levadeiro o illamento. Para supermercado, recados a farmacias, a ferreterías, que o mellor cousas que se estropean nas casas é conveniente que non salgan as persoas maiores, estámoslo facendo. Ante o chamamento de Quito Parada, teceuse rapidamente unha rede de voluntarios grovenses dispostos a axudar. Agora xa funciona a pleno rendemento. Que aprovisionamento ao principio había, pero despois xa había xente que necesitaba, que en vez de pedirlle o favor a un veciño que o mellor tamén era maior e salía menos, empezaron a chamar a nós, e igual coa rede de voluntarios. Así como puxemos no Facebook que poñemos isto en marcha, esa mesma tarde xa hubo 25 persoas que se ofreceron. Outra das iniciativas é o reparto de alimentos entre as familias máis golpeadas pola crise, aqueles que se atopan en situacións máis vulnerables. Tamén o Louxo onte chamounos, o hotel, que pecharon o servicio, entón tiñan moitos alimentos perecederos do que podíamos botar man. Tamén algunhas familias de recién chegados de emigrantes, e que claro, os comezos son difíciles e ainda encima coa que está caendo agora, moitos viñan pensando en que agora comezaba a hostelería a funcionar a partir de Semana Santa e xa enlazan o mellor 6 meses de contrato, pois quedouse todo moi no aire. As persoas que precisen axuda poden contactar co teléfono de Servizos Sociais do Concello do Grove ou co propio Quito Parada.